Todo ben por aí pola casa? Sí. Bueno, somos mascada, xa vos lo pongo aí abaixo no... Lede.
despois en postproducción a ver se lle metemos uns aplausos, porque non queda a cousa tan frío así. Bueno, gracias a todo o equipón de profesionales que viñeron aquí a gravar este bolo. Gracias a Nani por abrirnos así a golpe de domingo pola tarde o chiringo en horas pouco habituales. Bueno, supoño que gracias á Xunta tamén por poñernos unha tirita así a estas alturas, as salas e máis ás bandas. A ver se seguimos facendo as curas despois, que nos fai falta.